O líder non quixo sorpresas en Carballo e impúxose con autoridade a un mermado Bergantiños no que formaron dous xuvenís no equipo titular. Ata o minuto 40 non se moveu o marcador. Richie tira proveito dun rexeite logo dun remate de Luis Ángel. O tamén xuvenil deportivista Richie está a rendir a un nivel moi alto no equipo da terceira división. O canario Luis Ángel tomou a testemunha de Richie na segunda metade. Aos 14 minutos remata a rede un centro de Diego Seoane. Medio gol e do lateral. E outro medio para Luis Ángel. Deste xeito llo agradeceu. E pouco despois Luis Ángel executa magistralmente unha falta directa na frontal da área, conseguindo o 0-3. Excepcional o lanzamento de Luis Ángel, que incrusta a bola na mesma escadra. Nos últimos minutos o Deportivo B aumentou a diferenza ata os 5 goles. O central francés Cal cabecea a rede unha falta botada por Juan Carlos. Un Cal que se estreaba deste xeito como goleador na Liga. E o dianteiro Hugo García reencontrouse co gol na derradeira xogada do partido. Era o minuto 93. 0-5. E a 5 xornadas pro final, o Deportivo B encamíñase cara ao título de Liga.